colaboradores. Ose que este plato de xuntos é unha gran festa porque ose Pili arranca tempada de festas e verbenas en toda Galicia. En toda Galicia, mellor forma de empezar imposible, verbena total. Isto é un campo da festa e ose imos a estar, bueno, pois nesas grandes festas desta fin de semana. Aí temos as nosas reporteiras a que poden liar ose por unha banda. Belén Puime en Arbo, que temos aí a festa da Lamprea. Mai, que pintas, están todos aí comendo, non me extraña. E Rocío, onde está? Pois Rocío Pili é que hoxe vai ser a encargada de novo do noso reto de xuntos, despois dos chimpís de onte. Bueno. A que pode liar hoxe... Patacas, chimpín, a ver que los trae hoxe. A ver. E tranquiliño, meu rei. Xa sei que son moitos meses coñecéndonos, pero hoxe teño a corazonada de que te me vas do meu lado, te me vas. Pero, Pili, ti estás ben? Sabes que ya estás falando Xamón, non? Yo sei, Rocío, pero son moitos días con ele aquí. Collinlle cariño, eu que sei, dame pena. Teño esa cousa aquí dentro porque soñei de esta noite de que temos que dalo sí ou sí. Pero, Pili, que o Xamón tampouco pasa nada, que sé que eres moi sensible, pero bueno, un poquillo teatreira tamén, non? Non, porque tamén quedou sin él. Non sabes lo que faz de un Xamón deste. Que, Pili, xa sabes que ver xuntos sempre ten premio, pero que hoxe, máis que nunca. Meu rei. Está en plena xira e ten moitos éxitos. Escoller a mellor canción de Pili Pampín ten premio. Hoxe en Xuntos. Arrastrarse loco polas fallas e pinxerse na cama no chan e mollarse la verbena. Bueno, pois así arrancamos con esta festa en xuntos. Eu quero decirlle a todos os que nos están vendo desde as súas casas que non perdan hoxe o programa desde o principio ao final porque imos ter verbena da boa. Vamos ter un programón festeiro, bueno... Ose, imos dar o Xamón, esperamos, entre todos os que chamen. Bueno, que che parece, Pili, se arrancamos nunha desas grandes festas que temos hoxe xa en Galicia, onde están as nosas reporteiras? Sabedes a Rocío Padín que non para, porque hoxe está en Portonovo, na festa da Raya, onde se traslada hoxe o reto de xuntos. Padín, en que vai consistir? Contanos. Que vai a consistir non che vou a contar de momento, porque aquí estamos en Portonovo, xa dixeches, festaza en alto, xa vedes como temos aquí esta xente entregada, entregadísima, e hoxe estaremos aquí en Portonovo lanzando ese novo reto de xuntos. Nuns anaquiños iremos vos dando as primeiras pinceladas. O que sí que vos podo decir é que tedes que estar moi, pero moi pendentes da televisión de Galicia e do programa Xuntos, porque esta tarde, aquí en Portonovo, o novo reto de Xuntos. Imos aí, Padín, desexando que nos contes a que vas a liar aí en Portonovo. E pilímonos rapidamente a Arbo con Belén Puime, porque aí andan na festa da Lamprea, que hoxe ten que estar eso tamén. Que ferve, Belén, contanos. Pois si, Rocío, hoxe estamos en Arbo, nunha das festas máis veteranas de Galicia, que é a festa da Lamprea. Xa estades vendo aquí as miñas compañeiras conmigo. Estade moi atentos porque hoxe temos dous plans. O primeiro, pois papar, porque, bueno, eu veño aquí a pasalo ben. Xa sabemos que a Lamprea, pois, é un peixe prehistórico, misterioso para moitos, pero hoxe imos facer que sexa algo menos descoñecido, ensinándos, pois, os mellores truquiños así para cociñala e probala. E despois, que dicía que non todo ia ser papar, tamén estar de troula, porque temos festa aquí, bueno, ata noite divertindo, así que xa vos digo que todo pode pasar. Bastante atentos a estes directos, porque ímolo pasar moi ben, compañeiras. Pois non me cabe dúbida, temos todos os ingredientes esta tarde de domingo para empezar. Pili e eu aquí rodeadas dos mellores colaboradores. Que tal, como está de rapaces? Ben, moi ben. Aquí a min só me falta unha cousa, que é un pouco de musiquilla, non? Pues un pouquinho, sí, faltanos música, vidilla, porque vamos vidilla, ter a quen hoxe... temos hoxe de invitado en Xuntos? Bueno, pues son dos componentes da orquesta máis agresiva de Galicia que eu lle teño un cariño moi especial. Temos esta tarde en Xuntos a César Romero.
tardes. Grande terte sempre, César. É que eu xa non quero sentarme, Ai, Pili. por Dios, estes domingos como sempre son Claro sin que vivir. esto es en alcohol, ¿eh? Estamos Sí, aquí, totalmente. Festa Light. Qué pasada terá César Romero. A boa noticia para todos é que vai a estar toda a tarde aquí con nos en Xuntos. Gracias por invitarme. Gracias, César, y compañía. Enseguida vos vemos de novo César Romero. Aí a orquesta máis agresiva de Sí, Galicia, como nos exactamente. gusta. Bueno, que non vos presentei os mellores colaboradores da televisión. Puri Cores, Manel Hola. Mosquera, os estreas en Mariña, benvida. Javi, que tal estades? A tope. Claro. Pero falta alguien. Que falta? Bueno, É verdad. Pero Magda, onde está? Eu que sei, deixou o bolso aí e marchou. Deixo Non sei o se... bolso, marcou. Torcería un pé bailando ahora. A mí non me dedes Foi esto. bonquiño. Pero, Igual foi por algo. Igual tuvo que ir ao excusado. Ah, pero, Pero que hai que vir mexado. pero eu xuraría que fai un minuto estaba aquí bailando con vos. A ver, veo a Andrés. Andrés. Andrés, hola Andrés. Hola, Que tal? Boa Onde tarde. deixaches a muller? Magda? Onde está Magda? Está ben? Ven comigo hasta aquí, hasta Milladoiro, pero aí xa non sei de nada. No, me había doido do plato Estaba aquí. Home, tá aí un minuto estaba Pero Estaba está, aquí feinada. pero está ok. As chaves do coche que mo ten. As chaves do coche. Eran as 12:30 cando chegamos aí, tomamos un cafeíño e cando quixen darme conta non estaba. Hai que chamar a Paco Lobatón. ¿Quién sabe dónde? Encántame porque No, Mariña pero- os estreas na mesa Mariña, isto é normal, eh? Non sei, bueno, non no, está, normal non, porque Non se non está, que sen mí non anda lonxe, é que a El ver, amor de pero mi claro, vida ha sido tú. te digo unha cousa, o de perder O un que pasa colaborador en directo que nunca ayer, nos pasara, creo, non? fixo un tarta de queixo e botoulle bastante caramelo. E hoxe fixo outra e está dunha dulzura increíble, está amigo. dulce. Bueno, non sei, a ver se nos aclaran algo. Bueno, grazas Andrés. Ti estás tranquilo, non? Ela está, crees que está ben? Sí? Estás tranquilo, Andrés? Eu vexo tranquilo, Non hai queixa, non hai queixa. Non hai queixa. Eu canto dara por desaparecer e ti estás preocupado. Eu a min encántame porque... Eu sempre Bueno, Andrés, se ti... deme resultado chamarlle con cariño. A ver, cariño, aparece, por favor, aparece por aí, cariño. Hombre, pues eso espero, porque, en fin, precisamos a Magda, ten aí o bolso. Bueno, Andrés, preguntámosche nun ratiño, sé que Magda non aparece, Sí, que a ver, xa. igual é que di Manel, está nos posados, xa está. Ou O igual muller tiña non pasa unha cousa- nada. Igual tiña algo máis importante que facer. Igual tiña algo máis Esperemos importante que non. facer. Bueno, verémolo. Rapaces, 4 menos de da tarde. Esperamos que a nosa Magda apareza pues, de seguido, que non nos dé ningún sustiño. E xa viron o inicio. Ose Pili, temos un reto importante, que é escoller, bueno, nos non, vos na casa, 610-7722-55. Ose o que vos pedimos é que escollades esa canción que credes que non pode faltar nun concerto da nosa raíña, da nosa Pili Pampín, cando vaya pois a vosa cidade, a vosa vila, que canción non pode faltar nese concerto. Ose invitámosvos, Yaiza, a que chamedes ao noso teléfono porque pode ter premio, non? Yaiza, contanos. Pois efectivamente, Rocío, e é que hoxe imoslle pedir á nosa audiencia que nos diga cal é a canción do repertorio de Pili Pampín, xa que empeza esta temporada de festas, de verbenas, e que a nosa compañeira e amiga Pili Pampín comezou a súa xira por todo o país, que desta listaxe que ven de 10 temas que Pili inclúe no seu repertorio, pois que nos chamen para dicirnos cal é esa canción imprescindible que ten que soar sí ou sí nun concerto da nosa Pili Pampín. Aquí, como ven, teñen esta listaxe de 10 temas e teñen que escoller un deles. Chámenos ao 610-7722-55 porque a chamada ten premio. É que xa dicía Pili Pampín ao principio do programa que lle daba a sensación que este xamón hoxe non dormía neste estudio. Así que, entre as chamadas desa canción que saia gañadora como a favorita da audiencia, repartiremos este xamón. Así que, xa saben, chamen ou manden mensaxes ao 610-7722-55 dicíndonos cal é destas 10 propostas que temos aquí na pantalla a súa canción favorita do repertorio de Pili Pampín.
Yaiza, máis clariño a auga. É que eu estou por chamar tamén, non podo porque estou aquí, pero é que, en Vou fin. ver que vou quedar sin xamón hoxe. Ti tes algún pálpito da que pode sair favorita, Calche Pili? piden sempre. Ai, daí hai moitas. Sí. Buah, que son Hai unha temazos que é aí, especial, pero non vou decir, se non xa Claro, non sabedes. pode ser. Non pode faltar no meu repertorio. Bueno, pois xa sabedes que chamar xa de por sí tedes opción de gañar esta tarde ese xamón 6 de A ver. Alguén me pode explicar que invento é este? Cantos anos ten Pili ca carreira musical? E temos que escoller a maior canción do seu repertorio? Sí, claro. Pois A ver, isto non ten xeito ningún, Rocío. pero por É qué? imposible escoller un tema de Pili Pampín. Todos son maravillosos. Agora é fan dela. Ai, Garbanciña, moitas gracias polas túas palabras. De verdade, venme a ver cando queiras en directo, que subo ao palco, dedicoche unha canción, todo o que ti queiras, bonito. Si me vas a Sabes subir que ao palco, pasa? é mellor que non vaya. Eu penso que dende onte que as salvaches do comité te la no bote, Pili. Pois sí, pois sí. No bote vou na ter eu agora. Pero mira, a min gustame moito cando canta algunha de Anakiro, porque fai, a ver, non é A mí Anakiro, tamén pero... dedicarche, pídeche o corpo, Corpo, neniña. Estás disposta, cariño, a darche caña. Como te me pollas a tiro, vas a saber que niño, aquí que manda. Bueno, mandar aquí mando eu, Pili, vale? Eso que o sepas. Que momentos máis bonitos, máis tiernos. Esta relación así tan estreita entre vos non agardaba eu, fixa. Estamos traballando en ela. Ai, Bueno. bonito. Está ben. Estás tendendo pontes, Sí, non? sí. Bueno, mire, de paso que está aquí, apetece botar uns garbanciños. Ben co Bueno, bolso. pois xa que... Ti sabes canto hai de bote, Pois Pili? sí. A ver Canto? se me vas a sorprender hoxe. 270 euros. Pois sí que sabías, Hombre, correcto. teño a lección aprendida. Sí, a Ai, ver. bueno. Ahora a ver se estuveron atentos e nos din o número A que é, ver, claro. por favor, que estean atentos, porque son 270 euriños que temos en xogo no concurso dos garabazos que veñen estupendamente ben para ir comprándose a roupa de verán, que xa está o verán aí as Como verbenas. roupa de bran? Será para invitarme a min ao que lle dei? Teremos que ir... Mira, hasta podo levarte a ti. A donde? A que nos invitan a churrascada ou algo. Bueno, tamén, aí estou con usted. Donde hai a papatoria, aí vou. Aí Sin vamos a problema dúas. ningún. Aí temos o punto xuntas. Bueno, pois vamos ca primeira chamada da tarde, a ver se temos sorte. Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, como te chamas? María, María, desde onde nos chamas? de Negreira. Ah, de Negreira. Estuveches atenta estes días ao noso concurso, María? Sí, estuve. Bueno, pois a ver, vamos ca primeira tirada desta tarde. María, a ver se van eses Non quero 200... escoitarte, Pili. A ver se van eses 270 euros para Negreira. Venga, vamos. 72.507. 72.507. É un bonito número que acaba en 7. Garbanciña? Non lle gusta ese número? Justo un pouco máis de onde estábamos antes, pero non me gusta tanto como se me gustara un que é máis redondo, pero justame moitísimo. Non é correcto. O sea... Bueno, María, tranquila que tes outra oportunidade. Estáme dicindo que o número é redondo. Non é redondo. Este era bonito. É un pouquiño menos hai. Hai un pouquiño menos, María. Talle pa baixo, tes outra oportunidade. 70.807. 70.807, dixeches. Sí, A ver... Danos acotando aí, pero hai uns pouquiños máis. Oi, María. Canto sinto, miña Moi reina. ben. Un bico enorme pa Gracias. Negreira. Chao, Moitas guapa. gracias. Gracias a ti por chamarnos. gracias por programa tan bonito que facedes. Moitas gracias. Moitas gracias, María. Gracias, María. Este aplauso vai para ti. Piches, Pili, a xente quere, non sei, a min por é suposto, normal, pero que aquí- che queiran a ti, sorpréndeme sempre un pouco máis. Sí, a min tamén. Bueno, porque non vai descansar xa un pouquiño? Sí, porque a hoxe vexo- xa traballei moito. Veña, vexo chao. agotada. Chao, Pili. Despois vémonos, vale? Xa Ala, veremos. Dios bonita. Chao. Con Dios. Pola sombra, Garbanciña. Ai. Pili ven arrastrando un matasogras. Ai, sí. Bueno. Estamos de festa, Rocío. É unha maravilla. Claro, Pili trae a Ese festa bote toda. estás resistindo. Estás Piliña. resistindo. Xa vamos pois 280 euros. A xente que chame que hai que dar ese bote dos Pois sí. garabanzos, Hoxe enganchei con matasogras, outro día engancho coa cabeza de Garbanciña. Non me extrañaría nada. Esta muller. Bueno, quiero Qué grandes son estos vigues en los jinetes del trópico.
os que vamos a ter tamén durante toda esta tarde aquí. Ai, Dios Pili. mío, acabamos de empezar. É que neste campo da festa hoxe non pasa nada, que non falta de nada. Que tal lo estás pasando, Mariña? Moi ben, se xa tiña ganas de ir o Quero Te Fes despois desta intro musical, e que, bueno, xa estou buscando buses. Non vamos facer nada máis hoxe. Hoxe vai ser todo bailar, e correr e cantar. Que maravilla, a vida aquí en Xuntos é así, Javi. Pero digamos unha cousa, aquí nos bailando moito, 4 da tarde, Andrés tamén, por certo, pero que Magda segue sen aparecer. Pero ilusión te vai, Rocío, Aí está o bolso. O bolso sigue. O bolso A quedou aquí ver, dentro. Rocío, se o bolso sigue aí, é que ela moi lonxe non marchou. O sea, pero agora digo vos en serio, que pode estar... A ver, no baño xa pasou o tempo, non? Ai, Rocío. Que? Mira, pai, mira. Perdón? Pero... Como? Dirección está me dicindo algo que? Escapou. Xa estou vendo, sí, pero que fan? Está montando unha mesa. Esta garbanciña sempre a ten que liar. Que encántame porque os compis dime, pois non sei, pois perfecto. No, O sea, está garbanciña seguro que está metendo aí. Pero que fan? Está montando, que vexo aí? Pero que está Ten con nata, caramelo... Ni falta modelo. Está no dela, cas potas. Tírelle máis unha posta que o plató, a ver, aquí... Pero non está soa, non está soa. Non me está Garbanciña co delantal. Outra boa. A mí dame Que me medo, faltaba. Pero, a ver, que nos aquí, non sei que van a cociñar, pero que nos aquí non podemos ter, o sea, non temos fogóns, non podemos plantar pero igual, Pili. A ver, elas dúas son teñen moito recurso, igual outro xeron da casa. Moi amañadas. Pero Que traquinte a Magda. Semejante pota farán Unha chocolate. pota. Ai, o mellor chocolate con churros. Con nata polo menos. Ai, mira, Javi, está cumplindo o teu soño. Ti non querías merendar? No. É verdad, que outro día que fixemos merenda ti non estabas. Non estaba. Ides facer de merendar? Pois non sei, que algo teñen que estar aí a facer. Aí Espero. A ver, vexo- hai nata, hai caramelo, están traendo unha pota. O que pasa que eu que non me fío, eu non me fío da Garbanciña. De Magda sí, porque Magda é unha cociñeira que dá gusto Sí. vela. Pero non me fío... De Garbanciña eu creo que nos van tampouco, botar algo non sei. extraño. Bueno, me encanta. Claro, Andrés miranos así con cariña de que igual esto era unha sorpresa de Magda. Bueno, de seguido o intentamos averiguar, isto non parar de sorpresas esta tarde, pero que nos está a pedir paso Padín, porque lembro vos que hoxe o reto de Xuntos trasládase a Portonovo. Padín, que tramas, Padín? Está aburrida, Está aburrida, Padín. Eu tramo unha festaza tremenda, Rocío, xa sabes. Qué bonita esta canción, Sí, sempre, Sí, sí. recordos este temazo de Fórmula Quinta, verdade? Pero moi importante, unha cousa, porque Di Javi. na festa de Blas todo o mundo saía con as cantas copas de máis, pero se bebes non conduzas. Moi importante. Eso é verdad. Eso é moi certo. Bueno, por certo, encántame estar facendo programa rodeados de confeti, De todo, matasoras, todo. Bueno, moi Mira, ben. Pili, non ataques, Estamos de festa. Estamos de festa, nos hoxe aquí, tantas e tantas vilas de Galicia, que por certo, non notastes, Puri, estos días, que xa con esto das festas empezas a ver xa moito turista polo país? Dende logo, sí, en Ribeira, polo menos, a verdade é que se notou moitísimo. Eu que traballo nun náutico, é unha pasada. De feito, pola calle, sabe xente, non? Ven moita xente do estranxeiro tamén a Ribeira, pero é unha pasada. Sí, eu outro día tamén paseando Moito ánimo, por ademais. Samil, un montón xa Eu de que vexo xa xente. moita autocaravana, sabes? Moita autocaravana. De xente que ven aí tal, bueno, eso sempre moi boa nova. Se tiran a festa e tiran amigo. É que temos de todo aquí, pues, gastronomía, festa. A mí tamén caendo alma. Pero, Pili, e ti eu estive... No, eu que te iba a decir, unha quer ir a Estados Unidos, outra quer ir a Turquía. E nós que? Non sei. Collemos vacación? Pois non sei. A ver, pero un Garbanciña, eu creo que ao final vai ser un pouco o que diga ela. Todo isto Garbanciña, que estarán a facer? Estaba cas potas. Están bueno, desapareceu en combate Garbanciña e están preparando a merenda. Bueno, a ver, o caso, non sei que será de nós, Pili, ou vou ter plans de vacacións. Pero non podo sobre todo facelos. para forrar. Ti por que, A Pili? forrar? Home, Pa que? collelos con tempo para non... Fixadevos nesta nova. vale. Resulta que se collemos as vacacións mira, aí está. Aí están, aí seguen a preparar as cousiñas. Mira, puxeron un mandil, Hoy é algo 12. Ai, é algo doce. Logo temos que ir por aí, non, Pili? Home, Porque non, sabrías o que fan. estánse preparando e efectivamente están. Xa dicía Andrés o da tarta de queixo, claro, agora estou atando cabos eu. Pois pode ser algo así, non? Teñen uns amorodos tamén, ten froita.
Bueno, logo imos aí a ver que están tramando nesa merenda. Bueno, falábamos das vacacións, que che dicía Pili que o de collelas con tempo para forrar cartiños, porque se apuras ata o último momento, pois logo sae moito máis caro. Eu vou recorrer Galicia inteira. De aldea en aldea. Pero traballando, Pili. Sí, claro, traballando. Non podo coller e oíndo que unha quere ir a Estados Unidos. Claro, ao final eu creo que a xente un pouco que traballa un pouco de cara ao público, a vacación empeza en setembro, non, Pili? Non, en outubro, millón. Pois nada, en outubro, bueno, que, por si as teño que coller, a donde me recomendas ir? Pois mira, cruceiros, gustanche os cruceiros? Nunca fun. Pero eu día vacaciones en el mar e aquel... Pois moi atentos a esta, bueno, iniciativa da Xunta, porque se tendes máis de 65 anos ou estades entre os 12 e os 30, que agora que caio aquí nesta mesa pillanos algún esta franja de idade, pois creo que non, non? É por de 50? Claro, que ti e eu quedamos en cruceiro. Que o se, Pili, que o se neste campo da festa é moi difícil estar sentadas. É moi difícil estar sentadas, difícil escoller a canción, porque todas son moi bailables. O sea que imagínome que estedes nas súas casas están dando todo. Baila. Bueno, falando de cancións, 4 e 14 minutos da tarde. Lembro que hoxe chamar asuntos 610-772255 pode ter premio. Hoxe estamos plantexándolle que escollan a canción que máis lles gusta do repertorio da nosa Pili Pampín. Esa que credes que ten que soar, a que non pode faltar nun concerto de Pili. Entre todos os que chamedes, imos a sortear esta tarde un xamón. Ainda que a Pili lle dá pena despedirse do xamón, hoxe o xamón vai ir para unha desas persoas que chamedes hoxe para participar no noso concurso. E creo que estamos a disposición de ver como vai ese ranking, porque creo que xa temos algunha chamadiña, xa está chamando a xente Medín, e podemos repasar xa dese ranking. Lela, Pili, agora mismo Lela. Pues sí. Lela vai en cabeza, Pili. Bueno, estánme dicindo que hai bastantes chamadas, que a xente está animando, claro, que un xamón rapace é moi goloso. É que rico está. Bueno, pois veremos a ver o final da tarde como queda a cousiña. A ver. De momento, Lela, a favorita. A ver, nós non podemos participar. Pois podes decir a que queiras, pero o xamón non vas lamber. Que queredes estar en todo, a min estar hai aquí, moitas túas que me gustan, pero non é Lela. Bueno, pois lo... É outra. Hombre, Lela é moi bonita. Quero Lela, porque era a canción favorita de miña nai. Miña nai chamábase Lela, co cual... Ai, que bonito. Pois sí. Do seu funeral cantaron esa canción. Que chulo. Entón, eu quero Lela. Que bonita. Eso que te escoitei a miña maneira, que puxo os pelos como as cargas. É que a nosa Pili... Bueno, a ver a final da tarde, porque a ver. esta cousa aí reñidiña e todavía nos queda un tempiño do programa e ese ranking pode dar a volta. Bueno, moita envesa nos dá sempre a nosa Belén, as nosas reporteiras aí que están comendo, aínda que hoxe un pouco menos de envesa porque estáse a cocer merenda aquí no plató de Xuntos. Ai, sí, hoxe xa non temos tanta Piliña, 4:22 da tarde, eu digo unha cousa. Como pasa o tempo? Pois vou a ver que están facendo Por estas mulleres ter ali, de razón, verdad, porque a mí preocúpame, porque que poden estar aliando. Tamén unha cousa, que se hai merenda que traian xa tamén, son horas, non? Tes razón. Como vai a cousa? Que vas facer entón, Magda, esta tarde? Vamos facer unha tarta de queixo fría. Bueno, tes aquí xa preparado todos Sí, os xa ingredientes. teño aquí todo, logo. Bueno, pois ten moi boa pinta, non? Fresas, galletas... Que estades a facer? Tío, que verás, aquí Non me poden resistir, porque si está esta muller que está facendo algo mal. Escoita, non estamos facendo nada mal. Ti tes o teu sitio ali, eu non sei. Ti tamén tens que ter un pouco de sentido, Magda. A ver, chicas, non vos peledes, tranquila. Non me deixes guiar por esta señora. Porque me está axudando. Bueno, sabe Dios que... Estamos axudando, pero sin tocar, Pero que estades facendo? Vamos facer unha tarta de queixo. Si, non me desavisado a mí facía eu. Pero a ver, non sabes, ti. Anda ya. Anda, a miña está máis rica que a túa. Magda, por se na casa queren aprender, que ingredientes vas a utilizar? Que Ingredientes teños aquí. Que temos aquí? Queixo, Filadelfia. Azúcar, leche, galletas, fresas, nata
e mermelada. Bueno, moi ben. Isto é o que precisamos, Piliña, Sí, para para facer facela. unha tarta. Bueno, Garavanciña, como ves, filla? Home, vexo estupendo. Todo o que sea que eu non teña que traballar, No, xa se ve, xa que non claro. quere que lle toque. Home, é que para Incordiando. empezar, Garavanciña, digo, un delantal non estaría mal se estás aquí axudando a tamén o dixo Magda. eu. Ai, vou a ver se ahora o É poño. que era Vou a ver se ahora o poño. Vexo moito postureo por aquí. Quen pon perlas para cociñar? Habíate de ver eu a ti cociñando así, Pili, con esa roupiña Eres tan soltera, guapa. está pa eso, Bueno, chica. non discutades. Madre mía, ten pintaza e ollo aí, dous restaurantes. A ver, que xa fun poñer o mandilón. Mirade ahora, Madre mía, que fantasma. Ahora sí, ahora sí. Ahora sí. Ahora estás Ahora máis máis Ahora sí, apañada. ahora Bueno, sí. encántame porque ose ollo reto de xuntos, dous restaurantes hai, Pili, vendo quen Correcto. cociña mellor hai ese prato estrela da zona. Si hai que ir Enseguida, a probarlo, avísalle que vamos tías home, máis dende por logo. Rocío, acabar o Pero de programa. momento aquí Ah, hai non que podes quedar. tamén, Probáralo, pero... Usted quere estar en todos os meus, trae eso non nada. pode ser, non Pero se a pode ti che ser. dá a min tamén. Ai, que castigo me dou nuestro señor. Magda, a ver, aquí A non ver. temos fogóns, pero o que vamos a cociñar hoxe é unha tarta que non precisa, non? Pero Meterlle ti lume. non sabes que a abuela que sabe de todo e que Sí. para iso vou facer en frío. Moi ben, é que Magda están todos, señores, é que Magda... É loco. Bueno, pois veña, comezamos ou que? Dalle aí... Comenzamos? Pois a ver, Pois veña, Veña. mira. como se fai esta tarta? Esta tarta Xa faiche- temos os ingredientes. Moi bien, mira, ves? Aquí vamos botar o queixo Filadelfia. Ah, que rico. Mira que aquí atenta esta garavanciña, non perde... Estou collendo. Jarabanciña, aprende, jarabanciña. Estou apuntando xa que non me deixen Que tocar. eu non vou durar apuntar sempre, para facela eh. na casa despois ou algo, porque... Eu non vou durar sempre. Queso Filadelfia esgalla. Queso aí, moi ben. Filadelfia, unha terrina. Ojo, se pódense doblar as cantidades, Ajá, A ver, azúcar. moi ben. Que xa teño que ter eu no Ti, vaso. Pili, que es cociniñas ou non? Ai, a mí me encanta. Pois a ver se un día tes un detalle, muller. A ver. Cando queira, A mí non me rete, vostede. Bueno, E ti, Garavanciña, matámonos a duelo. E ti es cociniñas ou non? Bueno, hombre. Bueno, podríamos sorprender con calquera plato. Non Tú bicho las salado, magdalenas que trouxe outro día. Bueno, que, verdade. Que viñan todas queimadas, por favor. Pero, e que trouxeches ti? Pero a Trouxeches ti intención algo? basta, non vos peleades. Gracias, que a Magda, intención gracias. basta. Gracias, Magda. ves? A intención basta. Bueno, vende azúcar, beso Sí, aí, Magda, non, o Magda? azúcar. É que botaba o mellor do cartón. Nada, o confinamento fixo moito dano, non bicho a min. Tanto azúcar non llevo ter nada, por Dios. Vende Vende azúcar, vende azúcar. azúcar. Vende azúcar. Mira, Erache mellor botar un vasiño de azúcar, Exactamente. Ajá, un vasiño de leite, Ajá. vale. Filadelfia, azúcar e leite. Que máis? Nata líquida, non? Nata nata líquida, medio litro. Unha cousa, que sai moita xente pódense doblar os ingredientes. Veña, dalle Non, pa rápido. nos chega ben. A ver, dalle rápido que xa teño Porque gana de probarla. isto Magda é para repartir entre o que as facemos. Esta ten gana de probar sempre, pero nunca trae nada. Da, que... Nada de nada. Es Pili, xa non A sou ver. eu sola. A ver. Agora isto entendo, Pili, Magda, que que hai que despois nos remeser, dan non? as Mira, contas, que te que parece xa se sabíamos mentres que vas estaban remesendo isto? Non remexemos que ainda lle falta un sobre de cuajada de Royal. Ah, Royal vale. ou como sea, Que, igual. a Magda, marca. mientras reparan de sol los jinetes del trópico, é que tarde de bailar, é que temos os entre César da cinema. Entre César Romero, los jinetes del trópico, Tania Raya por un lado, Rubén. Lamprea por outro, Tanto tarda a merenda. Magda, bueno, Magda, deixamos aí a muller, temos la tola entre garavanciña facendo de pinche, pero bueno, él iba avanzando coa tarta Totalmente, de queixo. totalmente. De aquí a que remate xuntos, eu creo que esa tartiña xa está. Bueno, e lembrovos a todos, 4:34 minutos da tarde, ose chamar asuntos, ten premio sempre, pero que se poden levar un xamón, se chaman para escoller cal é a vosa canción favorita do repertorio de Pili Pampín, que ten que estar sí ou sí no concerto da nosa Pili. De momento iba gañando Lela. Que che pasa, Manel? Pili, eu aguantei máis hasta ahora, Pero que che Pero eu pasa? quero escoller tamén. Se o público pode votar, eu quero votar. Pero, Manel, Eu a quero ver, pedirche un favor, que cante a canción preferida miña do verano. E cale. Yo direi, pero eu vou poder votar. a ver, Sí, Manel, pero que o pode que... votar sin xamón. Claro, que o que lle dicen antes Me a olvido do Javi. xamón. O xamón non quero. Pero eu claro. quero que me dediques a canción favorita miña, que é O Galo, Pili. O Galo. Esa é unha banda sonora. Esa é unha canción É que del verano. mirades esas imaxes, claro, temos que lembrar a audiencia ese momentazo do domingo pasado no concerto de Pili,
con Manel cantando coa nosa Pili. Manel. Ahora tamén pedindo presupuesto con Manel para levarlo tamén. Beso, Manel, que non superas ese momento. Quedaches aí... De verdad, porque estaba... Eu dixen, esta vai me subir ao palco. Que eu non subo. Beso a Pili vai a arranzar. Non te tiña asegurado, porque igual me caer do palco non é eso. Entón... Animaste a cantar ya Manel. Bueno, por Manel o que queira, non son Garbanciña, pero bueno, faltaría Cantas o máis. galo? Venga, vamos a cantar o galo. O galo de Está feito, venga, vamos. Cantamos todos, Arriba esa alegría. Sí. Vamos todos. O galo cando canta é día, é día, é día. O galo cando canta é día, imos de parranda de noite de día. Vamos todos. O galo cando canta é día, é día, é día. O galo cando canta é día, imos de parranda de noite de día. Unha bella dixo a outra, polo burato da porta, ti goberna a túa vida, que a miña nada che importa. Esa alegría, vámonos. O río cando vai cheo, leva carballos e leva follas. O río cando vai cheo, leva carballos e leva follas. Tamén podía levar todas as linguas marmuradoras. Tamén podía levar todas as linguas marmuradoras. Vámonos xuntos, esa alegría, sí. Rema, barqueiriño, rema, non deixes que o mar che leve. Quero ver o meu amor antes de que a noite cerre. Teño un amor mariñeiro bonito como unha rosa. Teño un amor mariñeiro bonito como unha rosa. Teño medo que mo leve algunha nena envidiosa. Teño medo que mo leve algunha nena envidiosa. Ei, carballeira, sí, sí, sí. Miña nai fiña, canto non ten que me dare. Enche a cara de bicos e despois rompe a chorar. Todos, na beira do mar, hai unha baraquiña para ir a navegar, para ir a navegar, para ir a navegar, na beira do mar. Ollos verdes son traidores, ollos verdes son traidores, azules son mentireiros, os negros e acastañados son firmes. E que? Eso, os negros e acastañados son firmes. E que? Vamos todos xuntos. Na beira do mar, hai unha baraquiña para ir a navegar, para ir a navegar, para ir a navegar, na beira do mar. Que sí. Bravo. Gracias. Moitas gracias. Esto é un no parar neste campo da festa de
Que xuntos, sempre un bo momento para lembrar a gran Sara Montiel, Totalmente. ¿verdad? Que nos gusta moito aquí en Xuntos en directo, para lembrarles tamén cantas chamadas Pili nos están a entrar para participar nese concurso que lles plantexamos hoxe, no que poden gañar un xamón se chaman o noso teléfono para escoller esa canción que non pode faltar nun concerto de Pili Pampín. Plantexamosles unha lista de posibles hits da nosa Pili. Fai un anaquiño, Lela ia en cabeza nese ranking e Yaiza, e vos a saber a última hora como vai a cousiña, segue a haber moitas chamadas, contanos. Pois a verbena chegou aquí detrás tamén, Rocío, e teño que dicir que hai sorpresas, porque se ata hai un anaquiño, a canción máis votada era Lela, que saibades que houbo un sorpaso. É dicir, Lela xa non é a canción favorita para os nosos espectadores, que tamén está en moi boa posición, teño que dicir. Pero houbo un sorpaso. Non vou dar máis detalles, porque entón xa sería ir revelar unha pista, sería máis fácil chamar para conseguir este xamón que teñen por aquí. Así que as liñas seguen abertas. 610 77 2255 para dicirnos cal é esa canción do repertorio de Pili Pampín que é a súa favorita, e recorden que poden levar o xamón. Eu, mirade, vou quedar aquí, que a festa tamén a temos aquí montada, a ver se escoitas das cancións do repertorio, porque sempre estaban a escoitalas. Home, claro. Vemos genial, Yaiza, esto foi efecto do galo, Pili. Totalmente. O galo antes da publi, esos teléfonos fervendo, como se o vira. Bueno, tan boa pinta como a tarta de queixo Pili, que está aí a preparar a nosa Magda, que digo eu que xa estará pois casi feitiña. Non, Pili, Rocío, a ver, Magda, déxame a min. Non, pero Déxame a min. Poñedemos quietos, queredes que vos boteu unha man? Que queredes que vas a montar? Que vou botar, estás a pelear aí seguido. Saca dei. Sí, esto sí. Ahora sí. A ver, déxame botar a min. Esta que ven agora tamén. Esta que ven. Isma de obra. Home, que faltaba. Fíjate un mandil. Para. Me cajo. Pero que faz? Pero que leva isto? Que leva isto que moi rico está, Magda? Ay, Mira, xa casi sei eu, queixo dun tar, Outro pouquinho, callada. ai, ves esta, ai, que rico. ¡Jale! Está moi bueno, Non me volvas a meter aí a cuchara, que está da tua boca. Lambón. Toma, queres lamber a pota? Ai, espera que rapiño e deixa aquí a pota. Rapiña. Non poñas aquí que queima. Pona aquí encima da Pero cociña. que leva, Magda, que leva Carallo, isto? que me queimei. Eu non podo con vos, Aquí está bom. Manel, conto cho eu. Ahora Conto cho eu, queixo dun tar, callada. Bótalle aí xa, veña. Ai, móllalas en leite. Home. E non tes un pouco quinito? Quinito, mira que vino quinito. Non hai quinito nin quinita. Quinito teño aquí ao lado, de Lambusqueiro. Ai, pois está moi bueno, Magda? Oye, pero Ti Saquita... probátela. Mira, xa que estamos aquí todos, por que non lle botamos unha canción? Escoítame, Pila, que estou falando eu. Arroz con chícharos, patatas máis cebolas, arroz con chícharos, patatas novas. Buenísimo, Magda. Moitísimas gracias. Esto é unha pasada. Gracias a ti. César Romero. Buah, que luxazo de elenco. Temos os no nosos Xuntos en directo. Aquí están soando o galo, pico e pala, os hits da verbena galega. Totalmente. Sempre é un placer terte con nós, César Romero. Sempre un placer estar, especialmente, Rocío, permíteme isto, sempre está, para min, un placer estar cerca de Pili Pampín. Bueno, que bolos dous. E además, César, que non te vas moi lonxe, non? Vemos ten un ratiño... Sí, que estuve investigando que parece ser que hai algo aí, eu quero participar. Moi ben. Ai, eu non sei nada. Eu vou pedir abaixo aos domingos, de verdad, porque isto é un sin vivir. Unha cousa, Ai, Dios mío. Se vai volver a cantar, canta Bailar Pegado. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar, con los delfines, corazón con corazón, Ay, espera que está cantando Manel. en un solo salón, dos bailarines. Ai, que bonito. ¿Qué quieres, tío? ¿Qué quieres, tío? Que goce de verdad, Pili. Qué grande o
noso César Romero, non para este home, noite xigante aquí en Xuntos, esto non parar. Enseguida vemos outra vez, César, a ver que estará a gallar, a ver que che quere propor o noso César. Nos agora, hoxe sabedes que se celebran moitas parroquias de Galicia o San Jorge, o patrón dos animais. Ai, sí. Día de bendecir, non? Animais, levar as mascotas. E que é unha tradición, Pili, a mí pareceme como moi entrañable ese momento de levar, non? Sí, eu nunca levei, teño que reconocer que nunca levei ao canciño, que é o que teño unha cadeliña a bendecir, pero bueno. Ti non a levaches, non? No, nunca, non. Pero non gusta vos esta tradición? A miña tradición, eu teño mascotas, teño dúas gatas, Chipi e Choco, teñen nombres de machos, pero son dúas gatas. A verdad, nunca os levei a bendicir. Leveinos moitas veces ao veterinario cando les fai falta bendicir, non? Sabes que levo eu sempre? Que? Un coche novo. Ah, mira. Pero ese é outro día. No, xa, pero... Sí, eu non... San Cristóbal levamos o coche a bendecir. No. Vou xunto ao cura que vou bendicir. Eu tamén o fago. Non fai falta que sea San Cristóbal. E así non se raya. Bueno, son tradicións que me meteu miña abueliña que me quedan e non me fa mal ningún. Por eso dicía que non, isto da bendición dos animais, son tradicións destas bonitas. A última hora en Xuntos é que a cadeira de Pili estaba leira, Pili foise, entendo, sabes o por ali o fondo. Pili, como vai esa merenda? Rociño, estou aquí, miña reina, porque estas dúas non dan arreglado a tarta. Estamos arreglado, damos. Mira que bo equipo facemos. A ver, veña. Eu nunca, miña... Non botes toda xunta, Na muller, miña repártela. vida vim botar mermelada para adornar con un cuchillo. Eu non sei. A ver, muller, bota por aquí, así, mira. Bueno, veña, id acabando que xa é hora de ir tomando a merenda, por favor. Ai, hoxe vas merendar, Pili. Ainda por encima desagradecida. Que desagradecido estarme aquí a fame. Quero merendar xa. Bueno, pues merendar... Ay, que difícil es decir merendar. Merendarás cando me dé a gana. Usted mirinda. Non lle fagas caso que xa mirindou. Xa mirindou. Xa mirindou. Pois veña, va, que xa é hora da merenda. Va. Vamos a poñer a fresa, joder. Ai. A verdade é que eu non sabería que iso ten unha pinta estupenda, Pili. Pili. Fai a boca auga, Rocío. Ten unha pintaza as dúas, Buah, a ver, festa da Raia hoxe en Porto Novo, a ver cal desos dous restaurantes cociña ese prato, bueno, pois o gusto do xurado. E nos, Pili, estamos aquí de pé porque estamos máis preto de saber que canción escolle a túa audiencia soberana fan da nosa Pili Pampín. A ver. Canción que non pode faltar nun concerto da nosa raíña. O que lles estamos propoñendo esta tarde é que chamen asuntos 617722255 para escoller a canción que máis lles gusta de Pili e, a cambio, entre todas esas chamadas nos sortearemos un xamón. Agora mesmo dime que a cousa está moi asustada. De feito, compañeiros, confirmádeme, creo que está entre 3, non? Dime que sí, Pili, que está entre 3 cancións. Bueno, eu sei unha canción miña que non pode faltar nunca do repertorio, porque senón vállenseme encima. Isto sei no fijo. Cual? A que acabamos de cantar, o Galo. O Galo, por o Galo, suposto. non podo faltar no meu repertorio. Lela, o que che dicía Puri tamén. Puri tamén, É que Lela, hai sí, moitas, sí, Pili, é que hai moitas. Pero claro que depende como este o ambiente nese momento na verbena, sabes? Se está moi caldeado, pois Puri, Lela... Pois non, entra mellor o Galo. Da cresta... O Galo entra sempre. O Galo, por suposto. Pois quedan uns minutiños para pechar esas liñas de teléfono, para escoller esa canción, para chamarvos tamén a un deses números e poder gañar o xamón de Xuntos. Así que, eso, últimos minutiños para chamar. Ai, que están arrancando para nós. Como me gusta, é como se tomáramos unha verbena de verdade. Hoxe está... Qué guai. Qué chulada. Ahora empiezo. Que luxazo en directo. Escoitar aos satélites en directo. Para os nosos espectadores están vendo imaxe en riguroso directo dende a estrada do arranque do concerto dos satélites alí. Dicíamos antes esa parroquia Cereixo onde se está a celebrar hoxe San Jorge. Antes víamos esa bendición dos animais
e agora estamos vendo en directo ese arranque dos satélites e Noli, escoitaron ben antes, Noli que estará o próximo sábado aquí en Xuntos en Directo. Bravo! Que maravilla ver esa imaxe. En fin, é que parece mentira que estemos xa eso, arrancando tempada de festa, de concertos, en fin, que maravilla, como nos gusta a primavera, o verán. Ai, e chegou o momento xa. Dime que pechamos liñas xa definitivamente, compañeiros. Pues venga, vamos. Buah. A ver, Pili. Dime que quedan todavía uns minutos para chamar, Pili. Quedan todavía uns minutiños. Dime que están as liñas que ferven. Veña, dime unha aposta, Javi, porque teño que irme con Padín. Eu aposto por Eu chorar chorei, porque é un pouco para todas as xeracións, porque tes agora esa versión tamén máis actual. E ti, Mariña? A ver, a min Eu chorar chorei tamén me gusta moito, pero eu penso que despois do show que fixemos aquí con o Galo, a emoción de Manel, este baile que nos marcamos todos... O Galo non vai faltar. Ten que engañar. Bueno, pois, que non hai outra. Unha pinta estupenda. Que son dúas cousas... De opostas. seguido veremos Sí. que engañan ese reto. Pero agora sí, pechamos teléfonos. Xa está, Yaiza. Todas son buenas. É o momento de saber cal é a canción favorita da audiencia soberana da nosa Pili Pampín. Yaiza, que din os espectadores de Xuntos? Pois si, Rocío, a audiencia é soberana e primeiro de todo temos que agradecerlle tanto que nos vexa como a que nos chame. E como sempre son eles os que teñen a última palabra. E a audiencia falou, porque desa listaxe de 10 opcións que demos do repertorio de Pili Pampín, a escollida polo noso público foi... A ver... Lela. O público o que quere escoitar son canciones. Non pode faltar un paso doble, claro. Non pode faltar un paso doble no meu repertorio. Canciones, por supuesto. Pili, Sí, sí, agardabas sí, sí, ti sí. este resultado? Bueno, eu teño un público determinado e cando eu chego á festa vexo sempre o panorama que hai. Podo tirar máis por Eu chorar chorei ou por canciones, depende do público, non? Pero si no repertorio de Pili Pampín non pode faltar un paso doble, dous rancheiras mexicanas e, por suposto, os popurris en galego como o Galo, claro está. Que bueno. Quedamos de segundos, Galo, Que te damos. Quedamos de segundos, O Galo, Lela, en fin. Bueno, Aquí comprometida xa en sabemos atocar cal é a canción que escollestes esta tarde que non pode faltar nos concertos de Pili. Agora é o momento, Piliña, de saber quen se leva o xamón. Pois sí, de entre todas as chamadas que Así houbo, que eu xa soñei é o esta momento, noite que iba a todos dar o xamón. atentos na casa os que chamastes durante o que levamos no programa, porque Pili Pampín agora vai chamar o azar desa listaxe de teléfonos Pili e, bueno, pois vai chamar a alguén a ver quen se leva o xamón. Vai de todas que houbo moitas chamadas telefónicas hoxe pola tarde aquí no noso programa. Vamos a escoller unha chamada e se nos contestan vamos a regalar o xamón. Ai, chicos, Fallo importante, a que comida. susto, de verdad. Pensaches que cho roubaron, Sí, muller? chica, sí. Bueno, eu Díxenlle. estuve a punto, tamén Bueno, che ves, eu xa sabía. Bueno, vamos a regalar o xamón. Veña, a ver se hai Eu soñei- sorte. Eu teñolle cariño. Veña, vamos chamar ca primeira vamos chamada, tal. A ver se temos sorte. Xa saben que temos 5 tonos, eh? Os que chamaron o programa estean moi atentos. 3 tonos. Ai, a que saleu a hora da casa. 4. Ai, ala. Xa me la boa. 5, ai, o sinto, de verdad. Ai, imos ter Hai que estar atentos na casa, eh? Viña, que fas aquí? Pili, que facemos? Pili, mira pai. Garbancín. Ai, Pili, que chiquita. Garabanciña, A ver, pero, que estou mirando aquí, estádevos tranquilos. pero que este é o sitio de Pili, que fas aquí? Porque desde Que aquí estamos vese nun momento moitísimo moi mellor o tenso. programa, estaba cansada de tanto traballar e dixen, por
vamos sentar un pouco. Pero Garamanciña, que este é o momento de Pili, home, que estou tensa, que Pois por estamos eso, a ver ela se... está ali, eu estou aquí, cal é o problema, Rocío? Estás aí mentras eu vou a dar o xamón, Bueno, estou aquí Después, mentras eu... carretera. Mentras eu vexa que este aquí, despois xa pedimos. Despois carretera. Punto pouco, agora que estamos nun momento... Pero que- Sabes que un dito moi bo que di quen foi a Sevilla e perdeu la silla? Garamanciña, non poñas nerviosa a Pili. Pili, imos a chamar a outra persoa. Eu nunca vi muller tan Veña, aproveitada na Pili, vida. que temos Por que dar o favor, xamón. por Dios, Estean atentos, que igual casa. foi dar un paseo, chicos, Pero Lembramos vamos a con outra pregunta chamada. que teñen que decir. No, que é un... Ah, es regalo sí. directamente. Sí, claro. Ostras, pues entonces hay que Atento estar programa. atentos de verdad, ¿eh? Vamos a ver. Primeiro tono. Veña, tú Aí. na casa, por favor. Estean atentos. Hola, boas tardes. Hola, boa tarde. Como te chamas? Hola, son María de Teo. Ai, María de Teo. O sea que eres de cerquiña de aquí. Sí. Estás casi de lado de Drau do plató. Sabes que gañaches un xamón esta tarde? Pois moitas gracias. Que María, parabéns. Moitas gracias. María, estás contenta? Hombre, claro que sí. Estás contenta? Non, mira unha cousa, Ok. María. Ti que tes que facer agora? Agora nada. Mira, como eres de pretiño de aquí donde estamos facendo xuntos, que é no Milladoiro, por que non te acercas, coñecémoste e damos o xamón en persoa? Que che parece? Pois genial, Pili, poño os zapatiños e vou. ¡Ay, qué alegría, por favor, qué maravilla! Esa é a actitude. María, aquí te esperamos, bonita, para dar o xamón en persoa. Grazas a vos, boa tarde. A ti, hasta ahora. cariño. ¡Ay, qué ben, qué ben, qué ben, qué ben! Mírate bien. Garamanciña, Que ben, démoslle de sorte a verdad. Pili, que ven aquí Sí. polo xamón. Ven aquí polo xamón, chica. Bueno, Bueno, porque é de bueno, cerquiña, porque si fora de Vigo non nos daba Hombre, claro. tempo. Sí, a verdad que tardas un pouco Tardas máis. un pouco máis, pero... Garamanciña, chincha, que ven a mullera polo xamón. Mira, de vou- Pili. estou contentísima. A ver se vou con María, voume facer a mi hija dela. Pois levas alegría moi por dentro, Garamanciña, non se che nota moi así, moi contenta. Porque estou cansada, a tarta de queixo este que me puxo Magda a facer é moi complicado, eh? E eu, Eso digo. é pa os que a fixemos, non pa os que non pa os que estás aquí sentados toda a tarde. Garamanciña, cala un pouco. 5:28 minutos da tarde, que está a vir unha fan de Pili Pampín que chamou esta tarde a recoller o xamón. É que difícil, É Pili. moi difícil. Buah, qué pintaza, Padín. Grazas por, bueno, pues ese duelo que nos mostrou ose gastronómico. A ver, a verdade, Pili, A raya está riquísima. que chica. tiñan unha pintaza, hai que ir todos a Porto Novo. Festa da Raya Ose, nos pois estamos listas e Tratame no preparadas. consultorio. Porque, Pili, a ver que che plantexan. A ver, Ose. a ver. Hai de todo Hai de sempre, comeza o consultorio de Pili Pampín. Consultorio de... Tes problemas co teu marido? Na cama xa non é como era? Non aturas o teu fillo? Chama ao consultorio de Pili Pampín. Como me gusta esta sección, Pili. É que cada domingo descubrimos, pois, inquedanzas. De verdad, eu non sabía a xente que tiña tantos problemas, Dios mío, Jesús. Veña, Toda comezamos cousa loca. a, bueno, a escoitar dúbidas para Pili ou que compañero. Falto eu. Hai tres cucas, tenes que estar eu tamén. Ai, é mellor dúas opinións. Ele é un rapaz É que non, xove. non vira que tiña, Claro, está esa todo terceira taza era para César. Por eso te querías quedar Además, aquí. gustame moito este rollo teu, Sí, Pili, é normal, de tardeo porque ti así eres no xoven, sofá. eu xa estou entrada en edades, entón temos puntos de vista diferentes. Bueno, algunhas veces non. No, a veces, máis segura que non. Pero gustache ter compañía na sección, Ai, me Piliña. encanta, Bueno. prefiero César Rocío, por favor. Que A Garamanciña, mí dixeronme que estuvera parado outro día, eu tamén quero estar. Se está él, tamén quero estar eu. Pues ten razón, Claro que César, sí, claro que señor. sí. Veña, pois imos ca primeira preguntiña da tarde. Ose nos están chamando moitos fans da nosa Pili, o sea que a ver que temos por aí. Compañeiros, adiante ca primeira dúbida. Hola Pili, boas... Mira, quería facerche unha pregunta, teño unha duda. Teño un chico que me gusta e que me encanta e claro, está na festa. Entonces, eu pregunto, a miña pregunta é a seguinte: que baile me recomendarías para poder ligalo? Xa que ti sabes algo deso, que baile me recomendarías? Gracias. Vai. Non sabes de baile, Pili. Non lle entendí moito.
O seu mozo está na festa, dixo. Sí, dixo que estaba na festa, non sei se estaba vendo Pili Pampín, cinema ou Ese que cinema sei. que é distinto, claro. Eu quedei abraiado, pero primeiro co peinado. Estaba combinando contigo. Está guapa, Está guapa. señora moi guapa, Pero hai que decirlo. algo dixo que quería bailar co mozo, pero que non é mozo aínda, que quería ligar con él. Sí. Que baile para ver. É unha bachata. Unha bachata, sí. Que bolero. suerte la mía. A ver, pero eso como Pili? Facemos un tutorial. Veña, sí. A ver, Pili, a ver, como sería? A ver. Que suerte la Mía, que puedo verte al despertarme cada día. Y cuando viajo se me da por extrañarte. Tengo en mi cartera tu fotografía. Somos la copa y el vino. Tú y yo vamos juntos desde que nos vimos. Subimos, bajamos, lloramos, reímos. Y la vuelta, al final siempre una vuelta. Y si quieres ligar con ella, pues habrá que rimarse un poco más. Unha bachata non falla, non? Perfecto. A ver, non? Ai, ves, amiga, levouse tutorial incluído. O que ten a César, que ele está posto nesta materia aí, que xa fai tempo que non Estou casado fai moito xa, Pili. Sí, Unha sí, materia xa non estou... Pero bueno, vexo os chavales. Veña, imos ca seguinte. Hola, Pili. Meu home, non sei como dicirche, pero non fai nada máis que ver a televisión, o fútbol. Eu xa estou cansada. Quero salir, disfrutar, facer cousas, viaxar, ir ao baile. Ti sabes canto fai que non bailo co meu marido? Pero non hai maneira de que alguén o saque dese sofá que xa ten a forma da cu. Como consigo para poder convencelo e que me saque da casa xa? Deixa o marido. No. Ou cambia de sofá, que sea máis incómodo. Que quita as televisións da casa. Que che parece? Ai, non, que logo non pode ver xuntos. Que veña o plató, que os saque o plató, que veña pa aquí. Pero pode levar a muller á cafetería e pode estar xuntos posto no televisor. Está complicado. Unha de cal e unha de area, Competir co fútbol é difícil, verdad? Xo sei, pero as mulleres somos máis con a pelota, Bueno, que deixe o marido o que cambie de sofá. Sí, sí. Unha de dúas. Eu recomendo que cambie. Bueno, que me di unha chamada, Pili. Unha chamada En para o directo. consultorio. Creo que sí. Hola. Boas tardes. Hola. Boas tardes. Hola, guapa. Boas tardes, Pili. Hola, boas tardes. Eu realmente non quería facer ninguna consulta. Son fan do programa que o vexo todos os sábados e domingos. Sí. E como sodes os meus ídolos, gustaríame que cantasen algo bonito a capela, a canción que querades. Buah. Pero estás vendo o programa? Que queres que cante Rocío, dis. Que cante Rocío. No. Queres que cante... Amiga, ¿estás ahí? Hola. Que cante Pili. No, claro. Con César. Cantamos unha, Pili. Con César. ¿Cómo te chamas? Driu. Driu, bueno. Pues nada, Que cantamos. que ben, encántame estas cousiñas improvisadas. Pois Driu, grazas por ver xuntos o consultorio de Pili. É que o César... Unha romántica, así. Sí. Si nos deja. A ver. Si nos dejan, nos vamos a querer toda la vida. Si nos dejan, nos vamos a vivir a un mundo nuevo. Yo creo podemos ver un nuevo amanecer de un nuevo día. Yo pienso que tú y yo podemos ser felices todavía. Bueno, xa chegamos a preparar, bueno. Gracias, Pili. Madre mía, qué momento. Pero, ¿qué pasó? Que te O desta deseo, tarde é unha pasada. Mira, vou che dicir, hai un dos vídeos que máis vexo co meu fillo, é unha canción cantada na Liga dos Cantantes Extraordinarios que se chama Si quieres, si puedes. Sí. Si piensas en volver a mí. Acórdome dese momento, foi como tan bonito, eu acabei chorando, me parece que é un Porque dramático, cantamos os dous xuntos, pero sí. acabamos de cantar a canción e foi tan máxico, a verdad, Pili, bueno, É que... é Pili, non, es que non ten, a ver, parece mentira, non é pelotilleo ni nada, é verdad. E a mí estar con Pili xa na televisión desde o primeiro día que pisei este plató fai moitos anos ca miña nai, con meu irmán, como nos recibiu sempre, e agora que a vida vai avanzando, que un ten fillos, vai valorando esas cousas tamén,
Para min é verdad que como se fora a miña mamá televisiva. Que rico. Que encántate porque de verdade creo que na casa se percibe tamén esta boa enerxía, esta emoción. Eu quero darlle as grazas a esa espectadora que chamou Drew porque nos acaba de agasallar cun momento moi fermoso. Gracias. Bueno, ai, Dios mío. Con este momento emocionante imos camiño das 6 da tarde. E dime que está pasando, compañeiros, que Magda está, que estamos preparando unha tarta de queixo e Magda esta tarde, bueno, pois fixo das súas con garabanciña e creo que esa tarta de queixo está lista. Garabanciña, a ver... Mira, multiplícase nos a xente aquí ahora, estamos acabando aquí de facer as últimas cousas e veñan todos a chupar. A ver, é fresco, como facemos, manda volanteiro. Mira, estamos aquí a repartir. Non hai máis platos. Pero mira, compartimos Javi e eu. Están todos a chupar. A ver, esta non ten fresa. Mira como mag. Hai para todos, hai para todos. Rocío, quedounos riquísima Quedou tarta. ben feito. Quero ver a tarta, non? Ai, o fío me de ti. A ver, espera, por tanto todos intentan chupar. Ai, Dios mío, xa reparteu antes de que Fíjate, por favor. Non me fixo algo. Magda, queríamos la enseñar entera de fixeches, mas xa. Non hai máis platos. ¡Qué rico! Non hai platos, Magda a súa bola, pero... Que veña esa tarta para aquí, por favor. O que queda dela, Rocío, que queda dela, porque... Como que no? A que lle bota esta galeta. Pero fixo, a ver, antes falábamos do reto de Madín, pero fixo Magda tarta nun tempo bastante seco, Moi ben a nosa Magda cociñando aí en tempo récord e aturando a garamanciña, que hoxe... Eu, Rocío, solo estou intentando poñer un pouco de paz aquí, pero que non se pode. Con toda esta xente non se pode. Quiero ser artista, juntos, o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser trapos, de estrella solista que fue suspirar. Juntos, quiero ser famoso, juntos, ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Vaya programa trepidante temos hoxe, 6 menos 20, case minutos da tarde. Comeza aquí a nosa final semanal de Xuntos Quero Ser Artista. Esta terceira tempada, xa yo estamos advertindo dende o inicio, está sendo un carrusel de sorpresas, de novidades, e o xurado Pili, Tania, Rubén ven un xiro dos acontecementos. Os imos a ter unha novidade moi importante no noso concurso, sobre todo para os nosos concursantes. Van a ver de seguido unhas caixas. Aí as tende. Esas caixas vai ser obrigatorio para cada concursante que hoxe o rematar a actuación collan unha delas. Dentro desa caixa vai haber distintos números, en positivo ou en negativo. É obrigatorio que os concursantes collan unha caixa despois da actuación. O que non é obrigatorio é que a abran. Eso sí, o azar, se teñen unha puntuación baixa, pode regalarlles pois un número que se engada a esa valoración do xurado e que lles faga aumentar esa puntuación e continuar no concurso. Ou ben, se arriscan e o que hai nesa caixa é un número negativo, pois poden perder puntos da valoración do xurado. Así que veremos se os nosos concursantes creen no azar, creen na sorte, se algún deles está disposto a tentala, coller esa caixa, abrila e ver o que o azar lles depara. Vos, xurado, que credes? Que van a arriscarse a ver que hai dentro desa caixa a intentar subir a valoración ou non? Eu non abriría, Eu, si fora eu, se tuvera pouca puntuación, pois igual me atrevería a abrila. Pero poden decidir abrila
antes ou despois da puntuación? Non, No, teñen que despois da decidir, puntuación. claro, Despois. efectivamente. Vale. Escoitan a vosa valoración E logo deciden. e deciden. Moi ben. E deciden. Se arriscan a, bueno, a ver que hai dentro da caixa e suben, ou arriscanse tamén a que salga un número baixo e se queden con menos puntuación. Xa está. O sea, De perdidos ao río. ao río. Veremos, Eu abriría. Si teño veremos pouca o que fan puntuación. os nosos concursantes. Estamos xa co primeiro que chegou xa a nosa final semanal. Betón Music, benvido. Moitas grazas. Bueno, onte ese momento de Lela, en fin, que tal? Como te viches A verdade onte? que foi increíble, os nervios afectaronme un pouco, xa como comentei, pero hoxe espero facelo mellor, traigo un tema propio que espero que os goste moito, para cambiar un pouco o rexistro completamente, un tema de outro xénero completamente distinto, que xa os coitareis, estou expectante eu tamén. Ai, que ben. Bueno, besote nervioso e con ganas de empezar, Tania. Nada, iba a preguntar que lle dixeran onte despois da actuación, os seus amigos, os seus familiares. Sinceramente, salín bastante decepcionado eu, pero ao ver os vídeos leveime unha sorpresa, porque eu fixen mellor do que pensaba. É verdade que os nervios afectaronme bastante, pero a mellor parte foi o dúo que podemos facer. Que foi un gusto, foi un Pois gusto. sí, gústame a súa sinceridade. E a Moi súa sincero. humildade tamén. Sí, É moi moi efectivo. importante. Sí. Sí. Bueno, pois nada, desexando verte con ese tema propio. Un aplauso forte. I don't know what you say, I'm feeling lazy. I don't wanna be your man, you make me crazy. I don't know what you say, that I'm feeling lazy. I don't wanna be your man, you make me crazy. Yeah, I saw you in a dream, I don't know if it was reality. You were my queen, but I wasn't in my fantasy. Let me begin, I wanna appear in your magazine. One day I'll be famous, I thought you would come back for me. Come back for me, but no longer forgive. Come back for me, but no longer forgive. I said I come back for me, but no longer forgive me. Whoa, I don't know what you say, I'm feeling lazy. I don't wanna be the man to make me crazy. I don't know what you say, that I'm feeling lazy. I don't wanna be your man to make me crazy. Yeah. Que chulo, Betón. Como que vos pareceu? Encantounos. A mí encantoume, porque ademais a parte é creación túa. Por suposto, tanto a letra como a base instrumental. Esta canción a subín hace un mes nas plataformas digitais. Podedes escuitala tanto en YouTube como no resto de plataformas. E chamase Lazy. Lazy en inglés, que significa relaxado, ou perezoso tamén. Escrito con 3 zetas, facendo unha referencia ao meu nome artístico. Ah, perfecto, moi A mí chulo. gústame moitísimo o teu rollo, de verdade. Parecesme un chico con un talento increíble. A versión de onte estaba moi bonita, pero dende logo quedome ca túa composición propia de hoxe, Noraboa. Gustoume Moitas moito. grazas. Beto, que idade tiñas, ti? 22, cumpro 23 este ano. Creo que o que máis me sorprende é que noto que tes clarísimo cal é o teu camiño. Non andas a voltas, tes as cousas moi claras, sabes o que queres facer. Xa din demasiadas voltas no pasado, igual é eso. Pois está Demasiadas moi voltas, ten ben. 23 anos, Sí, sí, sí. tampouco. Pero bueno, está a Beto, tempo. hoxe temos unha novedade no concurso. Ves esas caixas que están aí. Antes explicaba que hoxe tendes que escoller unha e logo no momento no que vos den a valoración decidir se abrides e vos arriscades a ter máis puntuación ou menos. De momento vou te invitar a que escollas unha caixiña, pareceche, nada, a levas o baqueste, non podes abrila ata o veredicto. Perfecto. Veña, pois a ver que caixiña escolle Betoz. O das caixas vainos a dar momentazos. Betoz, mira aí esa pila de caixas. Lembro que temos, puntuacións
maiores, menores. Esa gustouche? Veña, pois un aplauso para Betoz, que leva a súa caixa, non sabemos que número contén. Números positivos, números negativos que lle poden engadir ou baixar puntuación. Veremos. 6 menos 10 minutos da tarde, última hora aquí en Xuntos en directo. María, que así é como se chamaba a nosa gañadora do xamón. Estás a... Correcto, estás a... Madre mía, qué tarde le vamos. Mira, Pili, a tu afán. ¡Qué guay! María, veu rápido de Teo, Madre mía, deuse presa para chegar aquí, non me extraña, para levar o xamón. Seguimos aquí en Xuntos en directo, vean antes da publicidade como María, esa espectadora de Teo que chamou hoxe o noso concurso que lle propuñamos para elixir, escoller a canción que máis lle gustaba do repertorio de Pili Pampín a cambio dun xamón. Pili invitou unha vir, esa está no plató de Xuntos, María. Que tal, María? Moi boa tarde. Como estás, María? Encantada. Ai, eu teño que reconocer que a María coñezo. Pero que me dis? Creo que estudiamos xuntas tamén, non, María? Tamén. Non a volvín a ver máis. Palabra. Pero isto é broma. No, palabra en serio. Ahora cando a vexo sí que estudiamos xuntas. Sí. Ai, que alegría verche, de verdad. Grazas, Pili, eu esta tarde estou alucinando. No, Santi, créeme. temos aquí o xamón. O xamón para María. Estás contenta, María? Grazas, Que hombre. te aproveite. Que tanto que sí, grazas. Reparte, porque ademais María ten unha familia grande, reparte entre todos. Moi grande. É que te Un aproveite. bico para todos. Bueno, que claro que ilusión. sí. Estabas na casa, viches o concurso Unha ilusión tremenda, tremenda. Viches claro. entón fan de Pili. Son fan de Pili. Quero, por favor, Pili, que nos cante esa canción de canciones. Ti votaches por canciones? Canciones, claro. Anda, Claro. buena canción gañadora. E por que Sí. che gusta esa canción de Pili? A mí me encanta todo o que sea movimento, me encanta de Pili. Bueno, pues Pili, ¿qué? Cantamos de... Pois con todo o meu cariño para María e para toda a súa familia. Claro que sí, que vou a cantar canciones. E para todos Hola, vos, faltaría máis. un aplauso para María, Pili. Pues siéntate nada, aí e escoita a imos aí a canción escoitarche, tranquilamente. Pili. ¡Vámonos! ¡Ole! ¡Sola! Yo por toda España entera, con el alma en bandolera, llevo el eco de mi voz, cantando canciones que son ilusiones y son los amores de mi corazón. Cuando estoy sobre las tablas, yo me entrego en cuerpo y alma, porque quiero demostrar que una canción española tiene duende y te enamora por donde quiera que va. ¡Vámonos! ¡Ole! Canciones, canciones que salen de mi garganta como el sol y cada mañana con sus rayos de colores. Canciones, canciones, cuando escucho una guitarra, los palillos y las palmas, yo me lleno de ilusiones. Canciones, canciones que se lanzan a los vientos con todo el convencimiento de que te van a alegrar. Que si tienes una pena,
los aplausos de este público que vibra al oír una canción. Si entro dentro de mi vena y parece que me suena con más fuerza el corazón. Canciones, canciones que salen de mi garganta como el sol cada mañana con sus rayos de colores. Canciones, canciones, cuando escucho una guitarra, los palillos y las palmas, yo me lleno de ilusiones. Canciones, canciones que se lanzan a los vientos con todo el convencimiento de que te van a alegrar. Que si tienes una pena, cámbiala por alegría, que mañana será otro día. Con todo meu cariño, María, gracias. Gracias de corazón. María, que se eleva o xamón. Moitas grazas. Que o disfrutes. Gustouche esta canción adicada de Pili. Me encantou, gracias. Non me extraña que canciones gañara hoxe. María, noraboa, grazas por ver xuntos, por prestarte a vir Me dende encanta, Teo. gracias a vos, enhoraboa polo programa. Que ben, grazas María, noraboa. Grazas. María, que se vai feliz co seu xamón. E nos que seguimos recibindo concursantes na nosa final e a quenda de Masuk Troup. Benvidas. Bueno, onte estas mulleres deixástenos abraiados con o que aprendemos desa mistura de disciplinas que nos trouxestes onte. Muchas gracias. O sé que con qué nos vades a sorprender. Hoy vamos a hacer una pieza de percusión egipcia. Rubén, percusión egipcia. A ver, tampouco teño moita idea de o que é, pero para eso veñen elas, para explicalo e para demostrarnos son exactamente as danzas egipcias. Nos podes contar un poquinho? ¿Qué son exactamente las danzas egipcias? Sí. Bueno, en que se diferencian co baile de onte, por exemplo? Como cualquier país, en diferentes zonas tienes diferentes vestimentas, músicas, ¿no? Y es lo que forma el folclore de un país. Entonces, en el norte, por ejemplo, acá muñeiras, en el sur, pues sevillanas, en Egipto pasa lo mismo. En el norte tienes a lo mejor saidi, en otras partes tienes bailes también con mantones, ¿no? Hace todo parte de un Pois é folclore. unha pasada ir descubrindo cousas da cultura de outros países, tamén do noso, grazas á música e o baile. Así que un aplauso para vos e sorte.
rapazas, vinde aquí conmigo. Pili, que? Eu quedei asombrada. Que maneira de mover todo o esternón para arriba para baixo, madre de Dios. Mira, comes algo especial ou non? Hai que comer algo especial para este baile? No, lo normal. A ver, eu creo que directamente antes de salir a actuar non comeredes, porque eu si como. E despois tengo que facer este baile, vamos, vai todo para fora. O que está moi que... Lo quemamos todo, eso sí. O que está moi claro que cocido a callos non comedes, porque senón... Tanta de queixo non comeron. Eu tamén tería ese tipazo, verdad, somos todos. No, chicas, a min a verdade é que gustoume moito máis o de hoxe aínda que o de onte. Creo que o de hoxe era como máis completo, quizáis, non? Porque esa maneira de mover o abdomen ao mesmo tempo que estades movendo todo o corpo. O sea, levades un ritmo con todo o corpo e despois increíble, de verdad. Lo de ayer fue un poco más clásico y hoy hace un poco más alusión a la percusión. Unha pasada, a verdade. Agora xa sabedes, hoxe toca escoller unha caixa. Parece ser tía encargada de facelo. Lembrade, tedes aí 10 caixiñas, tedes que escoller unha. Claro que sí, antes de irvos ao backstage, lembra a todos na casa que dentro desa caixa hai diferentes puntuacións que van dende un -5 ata un 5, por dar pistiñas. Se no momento, Rubén, de que lle digades a vosa puntuación, moitas grazas, rapazas, podes ir ao backstage, un aplauso. Claro, nese momento terán que decidir, Rubén, se arriscan ou non. Entonces, a ver se entendín ben. A cousa é que nos Pero igual... ti non eras vidente. Claro, pero es que esto non é de evidencia. O sea, imagina que, por exemplo, o concursante ten unha nota baixa. Pode que teña menos nota, entonces se sacan un número baixo de aí, como que resta. Ou máis, ese é o azar, a Pero pode pasar calquera cousa. Hai caixas que teñen -5, +5, -4, +4, -3, +3. Claro, no momento en que nos lle demos a puntuación, todas eles decidirán se abren a caixa ou se quedan coa puntuación. Claro, mellor teñen a suerte de que suman, claro. Pero é moito risco, Pili. A non ser que teñas unha puntuación baixa, como dicía antes Pili, de perdidos o río. Moi boa tarde, corazón. Como estás, Ainhoa? Moi ben. Claro, Ainhoa está dicindo, collo logo a caixa, non? Como estás? Como te encontras? Bueno, menos nerviosa que onte, pero ainda están aí os nervios. Ai, beso ese pé de micro, Rubén. Sí, eu que iba a dicir, beso que ven acompañada hoxe, no, do pé de micro. Bueno, depende o que nos vai a cantar. Que nos vas a cantar hoxe, aí, non? Corre, de Jesse Joy. Temazo. Bueno, pode pegar, incluso. É que lembro que onte vos, xurado, recomendasteslle a Ainhoa que prescindirá do pé de micro porque non o precisaba. A canción era moi alegre e tal, e houbernos gustado que se podera mover un pouco de caderita, pero bueno, si... Pero xe máis calmadiña, entón... Ten máis sentido, igual, sí. Vale. Pois Ainhoa, esos nervios fora, a disfrutar como a onte, sorte na final. Un aplauso para Ainhoa. Miras diferente, me abrazas y no siento tu calor. Te digo lo que siento, me interrumpes y terminas la oración. Siempre tienes la razón. Tú, libreto de siempre tan predecible, ya me lo sé. Así que corre, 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 corazón. De los dos tú siempre fuiste el más veloz. Toma todo lo que quieras, pero vete ya, que mis lágrimas jamás te voy a dar. Así que corre como siempre, no mires atrás. Y lo has hecho ya, y la verdad me da igual.
Sí, me gustou. Sin máis seguridad que ayer, máis tranquila. Ves como te exhibiches así máis ti mesma? Gustou moitísimo máis hoxe, Ainhoa. E además que ten condicións para moverse polo escenario, o sea, que non che Total. fai falta pé de micro para nada. Moi ben, Ainhoa, Pero eu ao de principio verdade. pensaba que iba a estar aí con micro todo Bueno, o tempo e calou unos a boquiña e ben calada. Desafiounos. Además mirou así como que... estou sacando. Aquí tenéis lo que Hai quería. que sorprender sempre. Claro que sí. Encantoume. Noraboa. Que valor, moi ben, Ainhoa. Só che queda escoller caixiña, xa sabes, como o resto dos concursantes, antes de irte, o backstage, logo saberemos se Ainhoa tira de caixa ou non. Non sei por que me dá que Ainhoa vades llevar unha boa puntuación, non sei, A ver. Vin vos cara de que vos gustaba. Moi ben, Ainhoa, pois cora aí o backstage. Vais a coa súa caixiña. Madre mía, non gañamos para sorpresas nesta terceira tempada, Pili, entre o comité, as caixas. A ver, En fin, porque eles que- están xa tomando Sí. nota, que en fin. A ver, hai de que dar tamén un pouco de chispa a isto. Claro. Entón, os concursantes, eu creo que isto tamén nos motiva. Ti crees? Eu creo que sí. Porque din, vamos a por todas. E vamos a por todas e notase no nivel tamén, Con Veñen a por emoción todas, e vamos. xogando, que é o que nos gusta aquí en Xuntos. A temos con nós a nosa seguinte concursante, que onte nos deixou abraiados. Carolina, benvida de novo. Como estás, corazón? Ben. Ben? Ai, ves todavía un Como te pouco sentaches nerviosa. onte? Como te sentiches onte despois da túa actuación? Gustaríame haberlo feito un pouquiño mellor. Bueno, ainda estás a tempo, Se ti crees. A mí gustoume moito, pero... Que nos vas a facer hoxe? Unha canción miña. Perfecto. Certo, Como que se a titula? chavala- Non soy yo. Pois venga, deseando escoitarse. E fora esos nervios, Que te beso, non. Estás máis nerviosa que ayer, Carolina. Por qué? Bueno, quizáis porque vai a cantar unha Unha canción canción dela, propia claro. dela e seguro que ten moita historia detrás, non, Carolina? Pois imagínate que non estamos. Nadie. E abstráete das cámaras e disfruta deste momento, vale? Vale. E fainos disfrutar a todos, que seguro que sí. Un aplauso moi forte para Carolina. Cierro los ojos, vuelvo a soñar. Esta tortura me va a matar. Pues cuando vuelvo a la realidad, soy una amiga y nada más. Lo haré todo por verte bien, aunque no sepa muy bien por qué. Lo que tengo te lo daré. Te ayudaré a perseguir tu amor. Yo ya acepté que esa no soy yo. No estamos hechos para ser dos. Miro al cielo intentando olvidar el dolor que me provoca amar. Esta es otra historia sin final que escribo para no llorar. Que pasada a túa transformación desos nervios o momento Pili no que ponse a cantar. É que fixo o que lle mandamos. Olvidouse de que estábamos aquí. E nos transportaches, non sei a donde, pero... Demasiado. Que significado ten para ti este tema? É unha canción de desamor que escribín porque gustábame un chico que non non me correspondía. Ui, pois non sabe o que se perdía el, tamén che digo. Claro. Pois sí. Di, aquí estou eu, Aquí estou eu triunfando e o que me espera aínda, o que vai a vir, Carolina. Como nos gustan estes concursantes que, en fin, que superan os seus medos. Onte era o primeiro día de Carolina nun plató. Contábanos esa historia tan dura, non? De que sufriches, bueno, pois bullying, superaches esos escollos, estás hoxe aquí, fixéchelo genial. Así que, bueno, pois que escolla Caixa, non Pili,
Carolina, non escolla la caixa. Pase de oro directamente. Pase de oro. ¿Así, Pili? Así. ¿Pero por Estou qué? temblando. Porque estábamos os tres cos pelos así moi erizados, estábamos chegando a alma, a súa situación tamén é moi especial porque descargar en o que lle pasou e o que estuvo pasando na música é moi importante, descargar na música, foches por ese derrotero non por outros peores, eso é maravilloso e hai que premialo. Pase de oro. Moitas grazas. Carolina, noraboa, corre entón ao backstage, unha que vai a vivir, bueno, as valoracións de xeito relaxado. Vai a tarde, rapaces, madre mía. Uf, 6:22 da tarde, continuamos, canta emoción. Imos cos nosos seguintes concursantes. Formación On Hills, benvidos. Que tal, rapazas? Bueno, pois moi ben, moi orgullosas do noso traballo e moi unidas como grupo. Bueno. Esperando facelo o mellor posible sempre. Lembro que, bueno, vos onte bailabas con tacóns, non? Era Rubén o número que onte nos fixeron. Exacto. E hoxe veñen un poquinho como que van un poquinho á escola, Chicas non? malas, os veñen de chicas malas, chicas traviesas. Sí, pero bueno, inda que os tacóns estean aí, nós somos as protagonistas e o noso grupo o noso traballo e o empoderamento, grazas á nosa profesora tamén. Moi ben. Os Claro que tacóns sí, como chicas. símbolo, non, desa forza femenina, Sí. desesando verbos. Un aplauso forte. How was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're right upside down. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Madre mía. Pili. Que difícil se me fai bailar en tacóns, Dios mío. Pero gustoume máis callar, Moito máis. Moito Sí, máis. eu tamén estou de acordo, Ti, Rubén? A mí tamén gustarme moito e ademais se nota o que dicías antes, é un equipo sólido, se nota que tedes moi bo rollo entre todas vos, o sea que moitísimas felicidades. O traballo perfectamente ejecutado e tiñanos aí cos ollos expectantes por ver. Moi ben. Moitísimas grazas. Todos mirando aí a tope. Escolle de caixiñas, a sabedes a vistes os demais. Tedes que coller unhas desas caixas, o sea, sorpresa do programa. E mentre se las escollen, que vos parece, se imos recibindo a nosa seguinte concursante. Sí, rapazas, ida aí o backstage ca caixiña, moita sorte. E damos a benvida a Marta. Marta non quere entrar, rapaces. Está por aí, Marta, benvida. Como estás, corazón? Moi ben. Máis relaxada que onte? Sí. Bueno, eu vexo a hoxe como máis tranquila, non? Sí, eu vira antes, hoxe trae vestido para que non trae o teléfono a cantar. Así non ten bolsillos, onde metelo? Que nos tras hoxe, Marta? Pois unha canción en inglés, All of Me, de John Legend. Ai, que bonita. Pois veña, a disfrutala. Marta, un aplauso.
Gracias. Qué bonito, Marta. Sigo pensando mismo de ayer, Marta. Tes un control vocal espectacular. Espectacular. Pa noviña que eres, porque só tes 15 anos. Que pasada. Eu estou super emocionada, non che quero nin decir nada porque a túa interpretación é brillante. Sublime. Interpretación e actuación, quero decir. Tes unha voz impecable. E logo sorpréndeme a mí moito a súa templanza no escenario, ademais da voz, es que anoto tranquilísima que con 15 anos sorpréndeme moitísimo que estés, ou polo menos a apariencia que nos das é que estás tranquila. Eso permítete traballar con todas as condicións vocais que tes, que son moitísimas. Vamos moi mal de tempo xa, Marta, pero teño unha curiosidade. Que che dixo túa abuela? Ai, chamoume chorando, que chorara moito, estaba moi emocionada. Vamos. Moi ben. Gustoulle a actuación de ayer? Moitísimo, Sí, moitísimo. a que esa é a mellor valoración do mundo, a da Sí. túa aboa. Vivan as aboas. Sempre. Marta, fixéchelo señal. Era onte a túa primeira vez nun escenario, o sea, segunda. Moita sorte na final. Ose xa sabes que tendes que escoller esa caixiña da sorte. Aí tes as últimas para escoller. Xa sabedes que os nosos concursantes, agora cando reciban ese veredicto do xurado, teñen que escoller se quedan coa puntuación que lles dan Pili, Tania, Rubén, ou se arriscan a ver que hai dentro desa caixa. Marta, corra aí ese backstage. Dentro desa caixa pode haber dentro un -5 a un +5. Saben os nosos concursantes, todos coa súa caixiña. Hai algunha que vai vivir, digo, por Carolina, valoración moito máis tranquila, porque ela é o noso primeiro pase de ouro desta terceira tempada, pero os demais, pois, en fin, terán que decidir se abren a caixa ou non. Imos con Betoz, o noso primeiro concursante. O primeiro, ides a puntualo? Sí, vamos a puntualo, pero pouco máis temos que comentar. O xurado vai a puntualo xa directamente. Veña, pois Tania. Beto, non teño moito máis que dicirche, que te auguro un futuro moi prometedor. Eres un crack, de verdad, a min encantasme. Un 9. Moitísimas grazas, máis vendo de ti. Polo teu estilo definido, 9 puntos da miña parte. Moitas grazas, Rubén. Igualmente penso como os meus compañeiros. Sigue dándolle aí ao que faja falta. Eu, pola miña parte, hoxe, Betoz, tes... Hoxe... Entre ayer e hoxe, isto non dou feito, Un 8. Un 8. 26 puntos para Betoz. Buah, como arranca de xurado. Bueno, Beto, que facemos coa caixa? Pois a verdade é que eu viñen aquí para pasalo ben, para vivir a experiencia, para mellorar precisamente, así que eu estou aquí para arriscar. Gañar ou perder, ao final está en segundo plano para min. Así Abres que a caixa? abro a caixa, sí. Pero que ten 27 puntos. 26 puntos, corrísemos compañeiros tes, e él abre a caixa. Logo igual arrepíntome, pero espero que non. -3. -3. Beto, que tiñas 26? Pero el veu a xogar, é que encanta máis xente Además así. que o fixo genial e teste que quedar ca experiencia de que fixeches. Eu quedome coa valoración e moitas grazas, de verdade. E coa experiencia, que ha sido magnífica. 23 puntos para Beto. Te mereces o millón. Imos con Masub Trup. Ides a puntuala, sí? Veña, pois imos alá. Chicas, a verdade é que eu concordo co que dixo Pili ao principio. Gustoume moito máis a vosa actuación de hoxe que a de onte. Pareceme increíble o que facedes. Nora boa, eu vou a dar un 8. 8? Gracias por facer o que facedes e por ensinarme que a danza do ventre é outra cousa, vale? 8 puntiños, chicas. 8? A min encantoume, xa vos dixen antes, mellor hoxe que onte. Eu vou vos dar 8 puntos tamén. 8 puntos, 24. Bueno, rapazas, que facemos coa caixa? Vamos a abrirla. Abrir esta tamén? Bueno. Abrimos. Veña, pois imos alá. Rocío, xa te dixen que viñan a por todas. Viñan a por todas. Encanta máis xente decidida. Ai. Bueno. -1 punto. Hai un empate. 23 puntos. Hai un empate. Temos un empate. Imos con Ainhoa. Si, a xente ven a xogar e vai a se xogan. Puntuamos, Ainhoa. Veña. Veña, Tania.
Ainhoa, de verdade, hoxe o cambio de onte a hoxe é brutal. Sigue así por esta línea porque falo xenial. Eu vou dar un 8, noraboa. 8? Aí no, a miña nota ten que ver un pouquiño co baremo de todas as voces que tiñamos hoxe, vale? 7 puntos. 7? Ainhoa, xa che dixen que as tablas da orquesta van a facer moita mella en ti, porque xa verás que experiencia che van a dar. Eu esta tarde un 8 tamén. 8 puntos que fan un total de 23. Que facemos coa caixa? Temos un triple empate. Estou sufrindo. Abres a caixa ou quedaste cos 23? Viñamos a xogar, non? Eu pensei que nadie iba a abrir a caixa. Eu tamén. Eu confeso que tamén. Valentes, son valentes, Ai, Dios mío, pero que caixas escollestes? Isto está trucado. Non está trucado, logo abrimos todas. Menos 2 puntos. Que fixo as caixas? Garbanciño ou que pasa aquí? Porque miña... 21 puntos. Bueno, temos un empate, 21 puntos para Ainhoa. Carolina, pase de ouro. Ela xa sabe que pasa. Final, imos coas nosas rapazas de On Hills. Puntuádelas? Sí. Tania. Chicas, gustoume moitísimo máis hoxe o baile, tamén a coordinación, así que esta tarde vou vos a dar un 7, vale? 7? Gústame o guerreiras tamén que sodes e que o que tedes que decir o dicides, eso gústame moito, vale? 7 puntos. 7 puntos. Eu teño que decir que, igual que Tania, que a mí gustou moitísimo máis hoxe, aparte que vos vexo moitísimo máis alegres que ayer, non con viñades moi nerviosas, hoxe creo que vos soltastes un pouquiño máis, e eu vou vos a dar un 7 esta tarde tamén. 21 puntos. Ai, Dios mío, rapazas, que facemos coa caixa? Abrímola tamén. Bueno. A ver, se me axudan os compañeiros e facemos un conteo. Agora mesmo temos un empate, un pase de ouro, 0 puntos. Bueno, visto como vai a cousa... É o mellor que puido sair. Nin vou nin fajo falta. Non está mal, é dicir, quedades como vos puntuou o xurado. Moi ben. 21 puntos. Facemos un recontiño, compañeiros, Vale. porque eu estou que non estou. Asustado, non? Estamos vendo en pantalla agora mesmo. Betoz, 23 puntos. Masutrup está desempatados con 23. Ainhoa, 21 puntos, temos un pase de ouro e 21 puntos tamén. Agora mesmo temos un empate en cabeza. Imos con Marta. Ai, puntuades a Marta? Puntuaremos. Sí. Vamos a puntuar. Marta, dixencho antes, non teño moito máis que dicirche. A túa voz é impecable, tes unha afinación brutal e esos graves, o sea, a túa voz ten un peso nas melodías increíble. É unha cor, vamos, sigue así. Eu é que non che podo dar outra puntuación. Non me cheja nin esta me chejaba, un 10. 10! Marta, es un diamante en bruto, precisamente o que decía Tania. A veces hai a tendencia de pensar que canto máis alto se chega e que mellor se canta. E ti, co teu registro, medio, alto e con todo o que tes, graves, o has hecho perfecto, 10 puntos. 10 puntos, Pili. Xa che dixen antes, a calidad vocal é espectacular para o xovenciña que eres. Eu creo que túa abuela en estes momentos debe estar caendo a baba, porque a miña caeríalle. E sigue así. Eu non sei se te queres dedicar a canción, Marta, pero o importante é que te formes, que estudies, e despois se che gusta a canción tira por aí, porque eu vexo un futuro pero maravilloso. Eu creo que a abuela podería ir collendo clines, non, na casa. Sí. Abuela, como se chamaba a abuela? Mary. Mary vai collendo os pañuelos, Mary. Vai collendo os pañuelos. Pois eu non sei que votar hoxe, pero... Un 10. Os pañuelos, Mary, os pañuelos. 30 puntos. Claro. Bueno, creo que a caixa non abro. Non abres a caixa. Unha conservadora, claro, Marta di. Bueno, estás contenta? Moito.
Claro, ela non abre nin por curiosidade, non? No, así está. Marta, noraboa, dúas gañadoras hoxe, un pase de ouro de Carolina. Marta gañadora, vai a final. Grazas por vir a Xuntos, grazas por vernos. A vida Xuntos é moito mellor. Guai, ata o sábado que ven. Tanta adrenalina sube a mi cabeza. Miro cómo bailas y sale el fuego de tus caderas. Pero con un tambor tú y yo vamos acercándonos. Es la tentación que me vuelve loco y me desespera. Y es que tu pintura, tu real figura, me vas atrapando, me vas estrechando. Es que está en tu cuerpo, nena, es como una vida, nena. Es que tienes todo en esta vida para gozar. Baila que ritmo te sobra, baila que bailame. Acércate un poquito, Salome. Baila que ritmo te sobra, baila que bailame. Regálame tu hechizo de mujer. Ay, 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 tú bajaste desde el cielo. Ay, ay, ay.